Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario de Arousa. Hoxe temos con nós a Augusto Guedes de Castro, que é membro da Asociación Terra Calda. Bos días, Augusto, gracias por achegarse ata aquí. Bo día, gracias por chamarnos e poder achegarme hasta aquí. Bueno, a asociación é de recente creación, de feito presentaron hai uns meses, en xaneiro, creo recordar. Como está sendo a acollida da asociación? Penso que moi ben, é dicir, a xente de Caldas parece que se sinte, bueno, pues respaldada ou con cariño hacia a asociación. É unha maneira de tratar de buscar a identidade a través dos feitos que podemos ter dentro da historia, non? Cando deciden formala e por que deciden formala? A asociación nace fai, pois non sei, exactamente non sei, un pouco ano pasado, e a partir de aí estivemos tratando de conseguir posibilidades de ver, poñela a andar e ver hasta onde podemos chegar, non? E ver digamos, os apoios que podemos ter de carácter institucional. O obxectivo é dar a coñecer un pouquiño máis a historia de Caldas. Pensan que non está suficientemente promocionada Caldas de Reis? A ver, lógicamente, é dicir, igual que en todos os lugares temos fotos de álbumes da familia, etcétera, etcétera, eso que nos pretendemos tamén con Caldas, non? Facer que os caldenses e todos os que se acheguen a Caldas cheguen a entender un pouco que é Caldas, o que foi e que vai ser. Entón, ese rasgo identitario que vai a ser distinto e que cada quen ten a súa, eses álbumes que falaba eu antes das fotos, pois pretendemos que eso pase tamén en Caldas, non? Recoller os achados que pode haber de carácter arqueolóxico, monumental, non só ese, senón tamén recoller fotos e a vida da xente que viviu en Caldas. E di que, bueno, que a xente sepa o que é Caldas. Que é Caldas? Que diría? Que hai que non se sabe aínda, digamos, a nivel xeral? É difícil de dar unha contestada a isto, non? Pero eu diría que todos estamos acostumados a vivir nun determinado lugar, non? E ese determinado lugar é o máis descoñecido de todos. Nos imos de viaxe, recorremos o mundo, parte do estranxeiro, etcétera, etcétera, non recorremos e non sabemos, a mellor, a historia pois, da casa onde vivimos, do barrio, do pobo, non? Aproveitando tamén de que hoxe por Caldas pasa moita xente, pasa o camino de Santiago, o camino portugués, entonces a chega de moita xente fai que, bueno, pois que podamos ofertar ter un determinado local para ensinar todo este tipo de cousas, non? Non sei se se lle ocorre algunha cousa concreta sobre Caldas que vostede saiba e que diga, pois, como a xente non sabe isto de Caldas? A ver, lóxicamente, da historia urbana, o que é a Torre de Dona Urraca, é dicir, o que é a calle real, chamámoslle a calle real, e por que é a calle real, non? Que había nesa rúa, que os restos que están debaixo, que atopáronse agora cando se canalizou a calle, non? Todo isto faiche un pouco por que temos dos balnearios en Caldas, non? E por que? Eso é ben difícil tamén de contestar. Un privado e outro, digamos, máis ou menos, bueno, menos semipúblico, diría eu. Pero por que temos? É dicir, a abundancia das augas, digamos, termais, fai que a xente coñeza Caldas desde fai moitísimo tempo, non? Incluso podemos falar de tempos prerromanos e había un culto a esas augas, a eses deuses que cultivaban, que tiñan favorecían as augas, non? Pero despois a continuación isto vaise perdendo, aparecen os dous balnearios, apartemos outra cousa que tamén prácticamente a xente non o sabe, debemos de ser un dos poucos lugares que temos un lavadero de auga termal, é dicir, podes lavar con auga quente, a túa roupa non é, gracias a Dios, se perdeu a historia de lavar no lavadero, gracias a Deus, non? Pero para iso hai unha lavadora na casa e que con eso arreglase, pero está aí.
E é unha cousa que a mellor pois, non coñeces, non sabes por que temos un parque como temos o parque ali, cal é a razón da existencia dese parque, todo ese tipo de cousas conviña, pois a mellor sabelo, non? E un dos obxectivos da asociación é crear un centro museístico, verdad? E, Que habería, que quererían poñer nese centro? Non sei se tiveron resposta do Concello a respecto disto. sí, parece que o Concello está digamos, interesado neste aspecto, a Diputación de Pontevedra, bueno, parece que hai algún apoio, por decirlo de alguma maneira, dentro das institucións, non? E a idea é convertir un pequeno centro de interpretación museístico, lóxicamente, incluso a mellor pues, pezas orixinais non se poden poñer, porque estarán a mellor recollidas no Museo de Pontevedra, no Museo Arqueolóxico, pero copias, a mellor, fotografías, un pouco a historia tamén da xente que viviu, fotos como era Caldas a principios do século pasado, en fin, todo este tipo de historias para poder documentar a vida dun pobo, non? Se empezaron a recoller esas fotos? Sí, algo estáse recollendo, non? Entonces estamos tratando de conseguir isto. En breve faremos unha exposición sobre o boxeo que está facendo de xente de Caldas que participou nese deporte, non? Temos fotos tamén de periódicos anuais, fotos correspondentes a vida de Caldas, non? E penso que tamén están preparando actos polo 125 aniversario da Fábrica da Luz. Como van ser estes actos? E teñen xa algo previsto? Fixéronse os cartéis, dicir, unha documentación para a xente que se poda chegar e ver como foi a historia da Fábrica da Luz. Fixose algunha andaina para achegarse á zona da Fábrica da Luz, que tamén é importante, tamén me parece unha das primeiras fábricas de luz que hubo en España e sobre todo en Galicia, e entonces, bueno, pues tamén é importante todo ese feito de tal. A miña parte, he sido profesor de Historia da Arte e entonces, bueno, pues eu levome sempre o meu campo, que é a arte e sobre todo o mundo do románico. Contamos con 4 igrexas románicas na zona, o sea, tamén é un legado, digamos, bueno, pois importante, non? E tamén o 85 aniversario do Tesouro, non sei? Tamén. Que nos pode contar disso? A ver, bueno, pues, a pena é non telo enteiro, non? Esa é a pena, non? E que, por azares, bueno, a pena é esa, pero por outra parte hai que dar gracias a Deus porque podemos ter parte do resto, non? Como explicaría que é o Tesouro de Caldas, para que non saiba A ver, que? o Tesouro de Caldas, bueno, pues o Tesouro de Caldas é un achádego de pezas de ouro que se atoparon nunha viña, casualmente, e que nos atopou, bueno, pues tratou de negociar ese ouro hasta que se enteraron as autoridades, a Guardia Civil, e entonces, en ese momento, pois, compráronlle daquela maneira o resto e as pezas que están hoxe no Museo Arqueolóxico e a reproducción que temos no auditorio en Caldas, non? A importancia, parece importante porque é un dos primeiros achadegos que hai en ouro que se calcula en torno a unos 40 kilos en ouro, pues me parece un achadego importante e interesante en cuanto a incluso a propia tipoloxía das tazas, das cuncas que hai, incluso dos torques, bueno, pues todo eso me parece un achadego importante para Caldas. É importante para Galicia, para España e para o mundo, non? E falando de achadegos, tamén atoparon vostedes hai uns meses unha ara, non sei, nunha leira, nunha finca privada. Como foi ese descubrimento? Bueno, pois tamén un pouco por casualidade vai, bueno, Helena, que é unha compañeira nosa, bueno, pois seguiu a trayectoria desa peza hasta que atopou nunha leira e efectivamente unha outra ara votiva dedicada a Edobio, que é o deus das augas. Sí. Entón, bueno, sí, tamén é o deus das augas, é un deus tamén determinado que xa ten que ver, porque xa atoparon no Museo Arqueolóxico
en Pontevedra xa hai outra, tamén dedicada a Edobio, tamén da mesma zona, non? Entón, por o cual, poderíamos, bueno, pois, pensar nun culto, por decirlo de algún xeito, importante a Edobio en la zona de Caldas, dado que xa hai varias presencias de aras, entonces, bueno, pues entonces supónse que debe de haber un culto interesante, non? Dase en Galicia moito este fenómeno de que aparecen, pois eso, tiradas por aí pedras de importancia histórica. Que pasa? Non lle damos suficiente importancia ou non están conservadas como deberían? Que o que pasa? Eso é outro problema. Empezas a encontrar pezas formando parte de muros, de lindes, de casas, etcétera, etcétera. É dicir, é o aproveitamento de sempre. Falamos de reciclar, atopamos unha pedra, poñémola ali. Entón é máis fácil, xa non teño nin que cavar, nin tallala, nin sotra. Collo e poño ali. Vémolo habitualmente en casi todos os sitios. Tarragona está chea, Huelva non é daqui únicamente. Non. É cuestión de recoller. A mitad do pobo de Oseira está cheo de pezas do mosteiro e todo é así. Penso neste centro museístico que pretenden vostedes facer, hai moitas cousas que está no Museo de Pontevedra ou así. Terían que regresar mellor a este museo en Caldas ou sería o seu, non? Eso sería o seu, sí, pero eso vai a ser, penso que difícil. Se podemos chegar a ter unha copia, bueno, pois tamén poderíamos decir que estaría ben, pero o ideal sería poder ter a peza no seu contexto, non? E outro dos obxectivos da asociación é crear un espacio de debate sobre patrimonio. Como sería isto? Como pretenden plasmar isto? Eso é un proxecto a longo prazo, porque todavía eso sería, habría moito que falar sobre o tema, porque habría que bueno, pois, ou tratar de pensar, organizar, traer xente e ver a posibilidade de todos estes achádegos, a importancia que acabas de falar antes, de que esas pezas podemos telas no seu lugar, ou podemos pensar en terlas arrumbadas ali nun museo, e que pasen desapercibidas, porque, lóxicamente, se vas ao Prado, non ves todos os cadros do Prado, vas a ver os determinados e os outros pasan desapercibidos, o cual non significa que sesen ni máis importantes ni menos importantes, pero sí pasan desapercibidos. Se esa peza estuvera en outro sitio, a mellor veíala de outro xeito. A xente de Caldas non sei se pode asociar con vostedes ou se pode, como podería facer para... Perfectamente. Outro día, cando se fixo a presentación, colleuse e invitouse a xente a poder participar. O que pasa é que estamos en este momento tratando de organizar toda a parte interna do que é a asociación, e a partir de aí meteremos xente dentro da asociación, cargos se habría que ter un staff dentro da asociación, e por suposto que estaría totalmente aberta a todo o mundo, claro. E vostede como historiador da arte, xa para ir rematando, pois se tuvera que destacar algo a nivel artístico de Caldas de Reis, que destacaría? A ver, a importancia de Caldas, eu son un enamorado do románico, que queres que che diga? Entón, é un pouco importante, a importancia dame as 4 igrexas que temos aquí, que temos en Caldas, perdón, son moi importantes, non? Cada unha ten a súa importancia, non? Porque a igrexa de San Andrés, ou a igrexa de Bemil, ou a igrexa incluso de Santa María, ten o seu aquel importante diferenciado con respecto ás outras, non? Ou a de Bemil, non? Pero eu, por exemplo, eu destacaría sempre con pezas importantes, sería ese tesouro que me parece moi importante dentro da historia de Caldas, non? E o tesouro onde está ahora, onde se pode ver? No Museo de Pontevedra está unha copia en Caldas, non? Bueno, pois a ver se conseguiremos que volverá para Caldas, xa sería estupendo, non sei se sería posible. Aínda que eso supoño que non volverá, pero a importancia de poder ter a copia, unha copia exacta, me parece moi importante, non? Bueno, pois hasta aquí estaríamos. Augusto, moitísimas gracias por vir ata aquí. Moita sorte ca asociación, que sigades con todos os vosos proxectos. Bueno, estaremos pendientes de todo o que fagades. Moitas gracias. E gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.